empezó. Thank you.
máis que pensaban e pensaban. Ningún deles daba coa fórmula para desfacer o feitizo. E o tempo seguía pasando. Pero non se deron por vencidos. Aínda non estaba todo perdido. Por fin, logo de moitas horas, no derradeiro libro da Biblioteca Real, o mago Melchor atopou a solución. O libro dicía: os desexos sinceros farán desaparecer a escuridade e farán brillar as estrelas con luz propia na cidade de Ourense. Pois claro, dixo Melchor, os desexos. Nenos, nenas, axudádenos a desfacer o feitizo. Soprade, soprade forte todos os vosos desexos. Imos, ten que funcionar. Os desexos farán brillar as estrelas con luz propia Ourense. Soprade forte, máis forte. Grazas aos desexos sinceros dos nenos e nenas, o Nadal seguiu o seu camiño. Con luz propia, brillarán para iluminar a cidade de Ourense no Nadal.